Ao longo do ano son moitas as festas que se realizan na comarca do Salnés con pratos típicos de cada zona. Os eventos gastronómicos atraen a visitantes de toda a comunidade, pero tamén do resto do país. Para poñer en valor os produtos típicos da comarca, a Mancomunidade lanza o libro Recetas típicas do Salnés. Poñer en valor a nosa gastronomía, poñer en valor os nosos produtos tan demandados polos nosos visitantes cando acuden a coñecer a nosa comarca. Este libro de recetas tradicionais vai estar dentro da página web da Mancomunidade, vai a poderse descargar na plataforma Salnés Click cando empece a funcionar, vai estar nas redes sociais. O libro foi elaborado grazas ao traballo dos mestres e alumnos do Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés. O manual está composto por 37 receitas. Algunhas típicas de algún pueblo daqui da comarca, como poden ser os callos de Meis, a raia de Portonovo, entre outras. E logo platos que se elaboran nos nosos restaurantes, non? Desde entrantes, como poden ser os pementos, que tamén se sembran aquí, se cosechan aquí, a recollemos por esta zona tamén, a parte dos pementos de Arbón, a típica tortilla que están en todos os restaurantes, o churrasco, que aquí abundan churrasquerías, aquí na zona tamén. O obxectivo deste libro é dar visibilidade á comida tradicional da comarca, pero tamén atraer ao turismo gastronómico. É a utilización dun recurso importantísimo para Galicia, sobre todo para a nosa comarca, que é a gastronomía como recurso turístico. Hai que ter en conta que a gastronomía é un dos recursos que máis valoran os nosos visitantes. E o que queremos é eso, difundir a nosa cociña tradicional e que quen nos visite poda disfrutar o mellor posible dos recursos dos que dispoñemos no Salnés. Na elaboración deste libro tamén participaron os alumnos do Obradoiro de Marketing e a área de turismo da Mancomunidade do Salnés. As fotografías correron a cargo do fotógrafo Rafa Otero. O manual xa está a disposición dos interesados na página web da Mancomunidade do Salnés, pero a súa oferta gastronómica non se detén. O Obradoiro de Hostalería continuará elaborando e compartindo novas receitas.